Eu facía varios deportes, patinaxe e baile, e os meus pais dixeronme que fixera algún deporte en equipo e comecei a xogar ao balonmán. Como coincidían os adestramentos cos adestramentos de baile e patinaxe, pois decidín deixar os dous e seguir xogando ao balonmán. Levo 8 anos no Carballal e agora estou compaxinando o equipo juvenil co equipo de División de Honra e os meus estudos, claro. Yaita, despois dunha semana de adestramentos co equipo nacional juvenil feminino, cal é a túa valoración da concentración? Pois a verdade foi unha semana bastante dura, porque os entrenamentos eran moi exixentes, como xa sabes eran de mañá e de tarde, e pois a verdade é que foi unha semana dura, pero pasei moitísimos momentos vos coas miñas compañeiras, as que boto moitísimo de menos, está claro. Ti como delegada, cal foi a túa experiencia? A verdade é que a miña experiencia foi positiva, as xogadoras tiñan moitísimo nivel e ademais o trato co corpo técnico foi excelente, polo tanto a valoración é moi boa. Estábamos a preparar o Europeo B, que se xogarase no próximo verán. Que sentirías se puideras estar nesa lista das 16 mellores xogadoras e participar neste campeonato? Pois a verdade é que sería unha ilusión xigante, porque nunca xoguei ningún torneo parecido e a verdade sería impresionante, o enfrentaría con moitísima ilusión e sería increíble, a verdade. Como afectou a pandemia a organización da concentración? A verdade é que tivemos que extremar as precaucións. Antes de asistir á concentración, todas as xogadoras e o corpo técnico fixemos as probas PCR. Logo, ali estivemos como se fora nunha burbulla, tanto no hotel como nas instalacións deportivas. Antes de volver a viaxar para as nosas casas, tivemos que facer outro test para poder coller o medio de transporte. Ti como crees que afectou a pandemia ao teu rendemento deportivo? Pois a verdade é que eu levaba mes e medio adestrando e pois só levaba como 3 semanas ou así entrenando na pista con balón e si que notouse bastante a diferencia. Pero como os adestramentos tamén estaban adaptados a que nós levábamos tempo sen adestrar, pois foron máis levaderos. Cal é a túa xogadora favorita, Yaita? Pois a verdade é que tengo dúas, e son Ainhoa Hernández e Loc, e a verdade son esas dúas por a súa intensidade nos partidos. Cales foron os teus mellores momentos no balonmán? Un dos mellores momentos no balonmán co meu equipo foi o sector de hai 2 anos, que o xogamos aquí en Galicia. Foi un dos mellores momentos porque ese equipo é como a miña familia e vivir momentos tan bonitos como xogar esos partidos con elas foi increíble. Coa selección galega foi esa medalla de prata que ganamos hai 2 anos, que foi increíble, aínda que cando gañamos supo un pouco mal porque perdemos a final, pero agora miramos hacia atrás e foi momentos moi bonitos. Cal sería o teu soño como deportista? Un soño como deportista sería chegar a xogar nas ligas máis grandes do balonmán e chegar a xogar claramente na selección absoluta.